Pois a verdade é que a pretemporada foi bastante positiva. É un equipo todo novo, creo que 15 fichajes. Bueno, a verdade é que pensei que nos iba a costar un pouco máis competir, xente cada un de seu pai e de súa mai, e sin embargo, pois, creo que os resultados e sobre todo a imagen do equipo e as sensacións foron bastante positivas para levar solo a día de hoxe 19 entrenamientos xuntos, pois, a verdade moi contento. Eso, eu prefiero non caer no mesmo error do ano pasado, que creo que nos obsesionábamos con eso. A ver, eu me gusta o equipo que temos, che digo que con eles iría onde faga falta, porque son un equipo sobre todo moi currante, pero a temporada o dirá. Eu creo que temos equipo para poder competir con calquera cada domingo, e iso é importante. Despois influyen lesións, sancións, enfermedades, tal, pero bueno, vamos ir día a día, a ver se ao final podemos estar ilusionados por algo, esperemos que sí, pero bueno, vamos a esperar, a ver. A ver, eu son, como dice moita xente, un pouco enfermo do fútbol, vale? Entón eu durante as temporadas sempre fago anotacións de xogadores que me chaman a atención, que me interesan, que nos podrían encaixar por perfiles. E este ano eu creo que fun un pouco a mezclar máis veteranos con xente nova, e xente que ao mellor teña un bagaje de moitos anos na categoría ou en categorías aficionados, porque creo que a veces cando veñen maldades esa experiencia, eses veteranos nos poden dar un plus á hora de saber competir. Despois sí que é verdade que polo medio foi aparecendo algunha opción que ao mellor non contábamos de inicio ou non sabíamos dele, e ao final son xente que gratamente me está sorprendendo, pero sí que fomos un pouco primeiro o que nos interesaba por perfil de xogador, por posición e por como queríamos competir, porque a buscar o que che aparezca e o que che entre pola porta, eso hai tempo sempre. E ao final eu creo que conseguimos casi todos os xogadores que queríamos, e eso a veces tamén é moi importante. Pois o objetivo da temporada é o que decía antes, competir cada domingo, ir día a día, como decía, parece un tópico, e sí que é verdade que cada vez os entrenadores decimos máis que hai que ir partido a partido, pero é a realidade. Pero ao final, se eu agora me poño a pensar que na jornada, creo que pois somos 12, na jornada 11 teño o Cebarca, igual estou cometendo un error, pois a jornada 11 chego con 8 puntos, de que me vale ter o Cebarca na jornada 11? Entón, ao final, eu creo que o objetivo da temporada é competir día a día, ser un equipo, saber adaptarnos ás circunstancias de cada partido, de cada campo, e do que demande cada día, e ao final chegar sendo un equipo reconocible e sabendo competir. Eu creo que se somos capaces deso, pois despois os objetivos nos los marcaremos en función do que vexamos, pero seguramente vamos a competir e vamos a pelear por cousas. A ver, sin duda o Perlío, porque é un equipo que ven de unha categoría superior e mantén un bloque de moitos anos, e reforzouse ben. E o Meirás, que sempre é un equipo, leva moitos anos tamén na parte alta e seguramente vai ser un equipo de arriba. O Cebarca, que a min personalmente é un equipo que me gusta moito polo seu ADN que teñen de competir todos os partidos hasta o final. Aparecenche ao mellor algún día por circunstancias, polo que seña non teñen base, e igual un día che van 12 e compiten como animales, xogue quen xogue, e ainda encima ficharon un xogador como Andrés que marca diferencias nestas categorías. E despois tampouco me quero deixar a ningún, creo que o Barallobre este ano vai dar un salto de calidad polo equipo que incorporou, o Mugardos B sempre está aí, o Naraío sempre compite, o San Sadurniño seguro que van competir, porque son xente, moitos os conozco desde nenos e son moi competitivos. E despois ao final, quen che dice que non se cola algún? O ano pasado do Numancia naide falaba a estas alturas e ao final foi o campeón. É difícil, eu creo que entrenei moitos bons xogadores e moitos que me sorprenden que nunca xogaron máis arriba de segunda regional. Foi que decir un nombre me quedaría, quizás na miña primeira época de entrenador, Roni, que estaba no Sansa, era un escándalo de futbolista, técnicamente
vía o fútbol a un nivel que eu creo que non vía naide nesa etapa. Manu Orosa, que xoga en terceira división, é un xogador que é un currante nato, que é moi traballador. De feito, aproveito para mandarlle ánimo, que está lesionado, está aí a punto de chegar. O propio Unai, que está aquí, é un xogador cun talento descomunal, por circunstancias pois non xogou máis arriba, pero bueno, este ano me está sorprendendo muchísimo por xente como Juan, José, Bertito, son xente de un nivel moi alto para xogar nesta categoría. Pero bueno, no fútbol, eu falo con David Franch moitas veces, e el me dice que ve xogadores por aí que igual nunca pasaron de primeira regional, e el xogou en terceira e en segunda B con xogadores peores. O fútbol influye en moitos factores, pero podría decir, sí, Roni, Jaime, Urbano, Manu Pol ten unha calidade descomunal. Eu sempre lle digo que teño moi boa relación con el, que se é capaz de saber competir pode marcar diferencias en calquer categoría. Manu Orosa, pero bueno, se me tuvera que quedar con un, eu creo que pola etapa e polo que significaba daquela, era un neno que medía 1,10 m, se ría de todos, Roni me quedaría. Non sei, porque Guille chegou aquí con a estadística da hostia e o primeiro día en Barallobre xa mandou aos toxos, entonces pois, complicado. Eu creo que Manu Amado, Santi, é que os penaltis aquí en Neda é unha cousa que non se dá e tal. Raúl Albela, a Unai, aínda que non é o seu fuerte, pero bueno, seguramente o metería, se o ten que meter. Se nos xogamos algo, seguro que o mete. É Fol. En parte sí, explícome. Creo que éramos individualmente o equipo que mellores xogadores tiña, pero tamén creo que non estuvemos á altura das circunstancias. Despois foi un ano moi difícil, date cuenta que o ano pasado fixemos 28 fichas e acabamos no grupo de ascenso indo 2-3 cadetes por convocatoria, e un juvenil xogou titular toda a fase de ascenso. Quero dicir isto, cada un terá que explicar as súas circunstancias, evidentemente, pero creo que se cumplíramos todos dentro do noso nivel, pois sí que o deberíamos haber conseguido. Ainda así, se só analizas números, se chegamos a ganarlle aquí ao Cebarca esa penúltima jornada, co resto de resultados, ganando en Ares na última, ascenderíamos igual. Quero decir que dentro de que a temporada o equipo non rindeu como tiña que rendir, ao final tampouco estuvemos tan longe. Que pasa? Creo que se fixo unha bola, que empezamos a pretemporada, Peli rompeu a clavícula, despois outro lesionado, outro que empezou a traballar o mandan para fora, non ven toda a temporada, outro que se quere ir, outro que tamén, que por circunstancias está enfermo ou lesionado casi todo o ano. Despois o tema dos porteiros, que tuvemos 4 porteiros e chegaron a xogar un juvenil e un cadete. Foi un ano moi difícil, se fixo moi largo. Eu creo que a xente nos metimos tanta presión, eu creo que empezamos véndonos campeóns xa sin xogar, que iso é un error, e despois nos metimos tal presión con que había que ascender, cando víamos que as cousas non empezaban a salir ben, que nos bloqueamos e empezamos a facer cada un querer facer a guerra pola súa cuenta e ganar os partidos por ele e tal, e ao final iso é un error. Creo que nos superou a situación, que non debería porque é segunda regional, pero bueno, tamén nos vale para aprender. Tampouco creo que fora culpa individualmente de nadie, vale, se de individualmente de alguén será miña, porque son a cara visible, son o que teño que asumir a culpa, vale, seguramente eu podría haber feito moitas cousas de outra maneira, pero creo que o ano foi moi complicado. Mira, o día do Numancia aquí, joder, tiñamos 4 casos de coronavirus, 2 lesionados e un sancionado, e éramos 19 naquele momento. Era moi difícil, xente fora de posición, houve posicións que tuvemos que inventar contra o equipo que vai de primeiro, pois, claro, a ver. E depois tamén creo que influeu
O formato do ano pasado, creo que no noso grupo houve 4 equipos que entre nosotros nos matamos durante toda a primeira liga. Date cuenta que o Mugardos, yo dixen a Adri, e volvo a repetir, o Mugardos B fixo un temporadón e quedou fora. 48 puntos e non se meteu. Iso é unha animalada. Entón, ao final, nos obligamos a ganar, a xente tocada que tiña que forzar para xogar porque tiñas que ganar. Eu creo que nos superou a situación e nos... non sei, que nos metimos demasiada presión, ao final te empezas a amargar e ao final, claro, nestas ligas non estás acostumbrado a isto e ao mellor non todo o mundo está preparado para soportar eso. Que pasa? Tamén creo que este ano nos merecemos outra oportunidade de poder competir e disfrutar do fútbol e en eso estamos. O do ano pasado xa non o podemos cambiar, por desgracia.